A que non sabes que vin facer a esta tenda de costura? Pois asistir á presentación da nova serie de Agalega.gal, Bonito con Bonito. Conchita, Pero que lle estás dando unha máquina de coser? fíxache la caca. ¡Carlota! Relaxa os esfínter. Isto sabe mal. Quen escribiu esta historia? A ver que nos conta o protagonista David Perdomo. É un programa distinto porque aglutina dúas cousas, que é a moda e a comedia, porque estou eu vestido de mamarracho. O importante é que un formato pequeniño, moi divertido, que fala de unha cousa que nunca se fala na televisión, como é a confección. Estou eu no medio, que diredes, que fai este tipo? Pois xo veredes. E a protagonista, Carlota Meravillas. Que teño unha tenda de teas e David está medio obligadiño a vir a facer un programa comigo. El ven un pouco enfadado e eu estou moi contenta. Eu dou tamén clases de costura para principiantes. As teas sempre se colocan polo reverso para pintar e para coser. Entonces, para que a xente entenda, en vez de decirlle polo reverso ou polo dereito, eu sempre digo bonito con bonito. Son 8 capítulos de 5 minutos que non podes perder.